en pé para aplaudir, señoras e señores, que empeza a volta a escoplar a Televisión de Galicia. En pé, os de aí non... Espera. Os de aí non se levantaron, por favor, que se levante tamén. Aí, en pé, aí está. Así me gusta. Bueno, señoras e señores, benvidos a volta a escoplar a Televisión de Galicia. Outro día máis, outra tarde máis, estamos cociñando e xa sabedes cousas que pasan en tempo real na Televisión de Galicia. Xa está! Gracias. Aquí estamos, unha tarde máis para disfrutalo con todos e todas vós que estades do outro lado da televisión. Nós encantados, como sempre, encantadísimas de que nos acompañedes todas as tardes cociñando na Televisión de Galicia. Como sempre dicimos, tedes nos que seguir en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que afortunadamente, normalmente, veñen acompañadas de dous auténticos artistas. Pero hoxe temos os que había no desguace. Fomos ao desguace dos cociñeiros e dernos a dous que había ali, bueno, por cachos. Así que vámonos recibir ainda así con un fortísimo aplauso. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Qué gracioso, Qué gracioso. Qué bien. No desguace. No desguace dos cociñeiros atopamos estes dous e nós estamos encantados de que ainda teñan pezas de recambio. Son baratos. Claro, son como os coches antigos que ainda encontras pezas no desguace, sabes? Claro. Vos igual. Onte botamos moito de menos a Begoña, pero sabemos que estivo no Castelo Conta. Sí. Que pasáchelo ben. Moi contenta, sí. Tratáronme de maravilla. Contaches moitos contos ou non? Non contei moitos contos, porque o que fixen foi huevos fritos. Fixen 300 huevos fritos. 300 huevos seu fritos. cooking, Houve moita xente, pensamos que iba a chover, non choveu. Que animalada, A verdad que é un espectáculo, encantoume. Bueno, Encántame. quero que saibas que Xulio botoute de menos porque palmou contra Xoán. Claro. El dixo nun momento dado, se está Begoña, gano. Que non sabe. Perdona, eu non dixen eso. Non dixo. O desguace... Algo que dicir? Nada. Nada? Xa dis todo ti. Pois mira, se non tedes nada que dicir, eu teño cousas que mostrarvos a vós e a xente que está na casa, porque levamos moitos días pedindo imaxes das hortas, das casas da xente, e vós, moi hábilmente, enviades cousas chulísimas. Por exemplo, un tomate. Tomate espectacular. E vamos ver o tomate, a ver se podemos ver, compañeros, aí está. Pedazo tomate de Mon, que non sabemos se é Moncho, Moncha, 71 Life. 71 Life, Pedazo tomate, case 1 kilo. Carai, Que rodas de tomate que ten que dar ese tomate, Moi ben. Pedazo tremendo tomate. Pero non quedan aí só as cousas, Hai máis fotografías. Temos máis fotos, por exemplo, de Xosé. Aí tedes, mira que horta de Xosé. Eso ten traballo, Mira que horta máis bonita. Eso ten moito Que traballo. ben traballada, Que bonito, Oye, un aplauso para Xosé, para Mon 71 Lat, que nos envía fotos para a xente que... Bueno, que nos envía todo o que fai por aí, que nós estamos encantados. Seguid enviando fotos, por favor. Tienes que mandar unha da túa horta salvaxe. A miña horta non é salvaxe. Este ano é salvaxe. Bueno, a miña é salvaxe, xa Eu desde que te coñezo é salvaxe. É agricultura salvaxe, porque desde que empecé aquí é salvaxe todo. Non quitou unha erva. Nada, crece todo o mismo, Sí. Crece. Hasta as ervas. Creo que de horta ou de froita ten que ver algo do que imos cociñar hoxe, a ver que nos trae. Señoras, señores, Carmen de Neda. Hola, son Carmen, son de Neda. Na miña casa temos moitos limoeiros. Eu utilizo para o típico cake, para o marisco, incluso fago cubitos de xeo con limón, en vez de botalos de agua de limón e despois se utilizan. Pero claro, o limón ten que ter moitísimas máis usos. Gustaríame saber en que máis o podría utilizar. Gracias. Hola, son Carmen. ¡Vamos aí! Mira o fondo! Mira que nos cae limón! ¡Que ven que echemos un pedazo de limón! Madre mía. Mira, aí ustedes, Xulia e Begoña abaneando o limoeiro. Sí, porque o bo que ten o limoeiro... Cortaron o pelo, O bo que ten o limoeiro... Eu teño o mar moreno. Saídes moi ben os dous, Está todo moi ben. Cociñeiro, abaneo o limoeiro. Saben moi ben os dous, salen máis guapos que na realidade. Sí, non é difícil. Bueno, veña, que ides facer, Xulio, para Carmen? Unhas galletas de limón, que ademais fai falta moito limón. Non todos, pero casi. Vamos a facer unhas galletiñas de limón con manteiga, e despois vamos a facer unha cremiña de limón para poñer por riba e despois unha cremiña de chocolate branco para poñer ainda máis por riba. E nada máis. Para a galleta... Nada máis, que temos 30 minutos. De canto van ser as galletas? O de 7 kilos? Son unhas galletas... Campan, Son grandes. Son unhas boas galletas, Gusta, Sí, xa verás, é unha forma diferente de facelas, moi chulas. Galletas de crema de limón e crema de chocolate branco vai facer don Xulio Mato con moitos limóns e a ver que fai a do Castelo Conta. Por mira, vou dicir unha cousa, Que me vas dicir? Vou facer a receita... Definitiva, vas dicir? Non é definitiva, pero se fora un concurso,
Se fora un concurso de Isto é un receitas... concurso, Begoña. No, se fora un concurso de receitas mundial, igual quedaba de primeira ou de segunda. Bueno, que me dis? Hoxe de segunda, seguramente. No, non O sea, creo, non ti creo. de soberbia non Mira, pecas. Mira, limón recheo. A ti non chupa o limón recheo? Encántame o limón Vale, recheo. Pero desta vez, en vez de facelo con crema, vamos a facer con amor de limón. Fácil no, lo siguiente. Perfecto, aí ti que... De facer. eso vas ganar o E concurso despois mundial. vamos facer o bizcoito de limón de toda a vida. Que hai moita xente que non sabe facer. Camiña Entón receta, vamos a facer capiñas de mousse e de bizcoito de limón. E por vamos a rematar cunha salsiña de chocolate blanco. O sea, Tamén. ti crees que despois do que dixo antes Xulio Mato de que contigo, se tiveras Eu non ti dixen ganaba... eso. Se tiveras ti ganaba que hoxe ganas ti, non? E o lunes tamén ganei, non ganei o lunes. Eu últimamente estou un pouco de capa caída. Señoras e señores, galletas contra limón recheo na voltas co prato. A ver como está isto. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. A ver, Bueno, primeiro de Como todo... vai o tema? O tema vai, mira, manteiga. Unha pouquiña, 65 gramos, vale? Unha pouquiña. Vamos a poñer a derreter. Para ser ti, unha pouquiña, é verdad. Vamos a empezar pola masa da galleta, vale? Porque é unha masa que temos que facer, estirar nun platiño e metela a refriar para poderla traballar ben, vale? Entón vamos a ir facendo e vamos a deixar a repousar Vai un ser pouco. unha masa así... Sabes como as galletas que quedan... É que non sei como explicar, che, que quedan como húmidas, un pouco humedecidas Sí, por un dentro. pouquiño, sí, quedan un pouquiño, entre sí. crevada e, sabes, é un sin pouco así. crevar. Eso, Eso aí é. xusto no medio. É que non sei explicar, eu non teño a No. terminoloxía técnica que tes ti. Pois ti é o, iba a dicir o influencer, é Ah, o divulgador. Influencers non. Outro día cheguei aos 10.000 seguidores. Sí. Sí. E foi cando cambiei-me no Instagram e puxen xa... O programa ten case 22.000. O presentador favorito de teu sabor, xa o puxen no Instagram. Buah, que é unha pasada. Eso, Cuidado, non me rompas o desde chisme. como dixeron xa... Pero que che dixo? Eso non está. che dixo ninguén, Eso dejáchelo dixeron. ti. Eso No, dixeron. xa está. Bueno, mira, 3 ovos, batímolos un pouquiño, vale? E aquí vamos a meter polvo de fornear ou lévedo químico, como queiras. Vale. 3 ovos, polvo de fornear. 65 gramos de manteiga aquí no cazo. Mira, Tes un disolvemos- pouco de leite No, ou no, eso é nada? para Leite, despois, eso é para xa, despois. Pero bueno, que Non vexo que fagas tes... spoiler. No, pero vexo que tes aí, vexo que tes aí. Mira, isto hai que probar a facer na casa porque son super sinxelas e super ricas. E para facer cos cativos son unha maravilla. Mira, hoxe sí que recoñece, ves? Hoxe vai, Outro eh? Hai Sí, outros sí. días que non. Hai outros Bueno. días que non funciona. Pero xa sei polo que é. Estiveme informando. Se temos aquí un líquido entre a placa e a chisma non vai. Sí, xa... Da igual. No, ben, manchaste. Seco, lo seco e funciona. Vale. Bueno, mira, o azucre e a fariña. Podíamos botar primeiro a manteiga, pero como necesitamos que derreta primeiro... Aí está. E agora empezamos xa co limón, vale? Neste caso, a orde dos factores non altera o produto. No, Quer non decir, altera, podes porque botar a ao final manteiga é que- despois, non? Eso é, mira. Vamos a arreglar a codia do limón. Moi ben. Leva bastante, ten que ter moita codia, para que sepa Voulle ben pedir á xente da casa que nos chame, 881365536, teléfono da Voltas co Prato, como sempre, como todos os días, nos 365 días do ano é o mesmo, Chamade, 881365536, bueno, é o mesmo desde que o cambiamos. Así que chamádenos porque queremos falar con vos, contádenos como están as hortas a este día de agosto, como están as hortas, hoxe é 25, Buah, están estupendas. 25 euros, ou Hoxe é 26, non? 26. 26 de agosto, Dios, como están as cabezas, ten que estar por aí, en algún... Sí, ten que estar por aí, 26 de agosto, chamádenos porque queremos falar con vos e ademais recordade que repartimos cartiños, Vai haber machacantes, eurazos, cartos. Para todos vos, aí está. Como Bueno, vais? pues mira, simplemente... Buah, temos que acumulo añadir- limón xa, Claro, para arreglar aí. Sí, no, botelle bien, botelle bien. Moitísimo, Entón, mira, ahora simplemente, tan pronto de derreta a manteiga, botámosla aquí, mesturamos todo e vai para aquí a refriar. Pois veña, deixamos Vale, a Xulio media horiña só, mesturando, media horiña, isto nada, non leva No, nada. no, no. E imos con Begoña Vázquez. Mi limonero, Por mira, aquí estou. entero me está más. Un inglés dijo ye, y un francés dijo hola. Mi limonero. Vamos aí. Entero me Quítamo, Jaime. Jaime. Non me estás ao que tens que estar, Me ca... Ah, que non está. Non está Jaime, eu xa che dicía. Digo, eu creo que é Ainhoa. Pero bueno. Ainhoa, que? Hola, Ainhoa. Canto tempo, un aplauso para Ainhoa. Mira, vouche contar como vai o conto, Ainhoa. Cando fago así, metes yo... Vale. Sí. A ver, se fago así... Mira, Esta vamos, sempre me fai o mismo, que conta. Veña, va. vamos a sacar o zumo do limón e vámonos a poñer así como se fora unha cunca. Isto xa o ter visto. Sí. Vale. Entonces, É que vas facer con esbalos de estrajar.
Todo ese líquido. No, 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 no. Ah. Isto vamos a usar unha parte para o biscoito e outra parte para a mousse. Ai, que susto le Vale. vele, Ai. Tu mira que atenta está a xente. Está a xente moi que atenta. eles saben que isto xa o fixeron máis veces. Non, está a xente atenta porque quere comer. Pois damos depois tamén un pouquinho. A xente, ahora mesmo a xente está dicindo, a ver se acaba. A ver se acabo. A ver se Está acaba. o limón durísimo. Está duro o limón. Está difícil de sacarlle os pelexos de dentro. Bueno, o rollo é que hai que sacarllos ben. Entón, entendo que reservas unha parte para o biscoito e outra para a crema, non? Exactamente. Moi ben, Vamos a colar. Agora, mira. Vamos a levar un Recordade poquinho que máis. dixo Begoña que se houbera un campeonato Mira que fantasma. Sí. mundial, A ver, arrima pa. non sei se de todo ou só de cociña con limón. De todo, Ela da gañaría. galaxia. Ah, de todo? Sí, sí. Da igual que fora chuletón de vaca bella. Despois vou terminar isto. Galaxias. Vale, ti ganas co limón. Ese Sí, limón... este limón non está moi correcto. Este limón non está está- correcto, pero tirámoslo e xa está, ya hai máis limóns. Sobran nos limóns. É unha fartura de limóns. Vamos para lá. Bueno, vamos alá co bizcoito. Sí, iba Vale, a coar. vou a dixeches, colar. non? Sí, teño aquí un cacharriño. E hai un codo. Mira, vamos a colar. Depois vou facer un poquinho máis de zume para facer o resto. Isto Vamos que é? alá. Medio vaso de zumo. Medio ese? vaso de zume, máis ou Vale. menos, vai nos chegar. Depois, se nos gusta tamén un pouquiño con máis sabor a limón, pues o que Méteslle máis. metemoslle máis limón e xa está. Vamos alá. A ver se eres capaz de facer unha cousa. Que? Que necesitas? Mira, necesito Que necesitas? A ver. esta folla me vayas cantando. A ver se eres capaz de facer eso. Que non sabes ler. Sei ler, pero Tes así teño presbicia. presa. No, tes presbicia. Pero necesito un Veña, axudante. va. Que vou ter presbicia? Vouche axudar logo. Para un biscoito, 100 mililitros de zume de limón, un yogur natural Témolo. azucarado, usa o vaso como medida, pon aquí. Uso o vaso como medida. Unha medida de aceite de oliva suave. Esto falo tú, mira. Zumo de limón, yogur, unha medida, vamos a medir todo por aquí. Como se fixo toda a Aí. vida. Vale. Así. 2 medidas de azúcar. 2 medidas de azúcar. Sí. Temos aí que azúcar, vamos rellenando, mira. Non todo o mundo sabe. É moita xente que está empezando a cociñar, que nos ven moitos nenos, Eso é verdad. Así que isto é moi fácil para facer cos nenos, está moi guai. É porque non Aí metes vai. xa... Así, moi ben. É Una... Pero metelle xa... No, non lle meto. Vale, vale. Va, imos pola segunda. Segunda de azúcar. 2 de azúcar. Vale. Aí vai. Ahora, Que máis? 3 de fariña. Moi ben. Fariña xa mete así, Fariña. ó. Non podo metelo así. Mira, cargo máis rápido, pero non podo meter así que se me desmonta todo. Ah, vale. Ahora aí. O sea, 3, 1... Isto é fácil para a xente que... Bueno, a ver, a xente que fai biscoitos, os Dous. que non... Non, pero a xente que Isto fai realmente, biscoitos... realmente sería un cake, porque Claro. non é un bizcoito. Vale, perdón. O levar unha grasa xa é un cake, pero bueno. É 3. Vale, e Vamos agora a 3 aproveitar o do ovos. vaso. 3 ovos, un Aí sobre vai. de líquido químico, un Aproveitamos chisco de todo o que sal, ten o vaso. manteiga e fariña para o molde. Un chisco de sal, pasa para cá. Un chisco de sal. Vamos a preguntar a nosa convidada, porque seguramente ela sabe. vai. Eu creo que ela vai saber como vai isto das medidas de yogur e non ou canto hai que botar. Que pase, por favor, recibimos con aplauso a Carmen de Neda. Un aplauso para ela. Hola, Carmen. Que tal? Como estás? Moi ben, moi contenta de Benvida. Seguramente hai xente na casa que di soame esta convidada que tedes, claro, porque xa non é a primeira vez que ven, non é a primeira vez, nin vai ser a última. Nin vai ser a última, Exactamente. porque me encanta o programa. Moitas gracias, moitas gracias. Para iso estamos, para que veñades, claro. toda a xente que lle gusta o programa, para que veñades aquí á Televisión de Galicia. Vamos con Xulio, porque Xulio está facendo Hola, unhas Carmen. galletas Hola. tamaño industrial. Mira, eu teño aquí unha masiña. Mira que masa máis chula, Mira, ahora ainda está así blandiña, pero se metemos media horiña na nevera, xa nos queda dura, ímola a traballar. Eu teño unha que ides ver despois, vale? Que xa está fría, pero é boísima de traballar. Bueno, aquí teño, mira, o zume de 5 limóns. Carai, bastante Vale, zume. sí, moito zume de limón. Entón, isto vámoslo botar, mira, vamos botar aquí un ovo. Pero iso para que é? Ahora vamos facer a crema. Ah, para a crema. Mira, no mismo caciño que derretemos a manteiga, o resto que nos queda de manteiga vai nos axudar tamén, para Vale, que colla un pa poquinho de crema. brillo, vale? Mira, entón, batimos ben o ovo. E aquí vamos a botar o zume do limón. Isto está ben porque, mira, por exemplo, nós que en Arzúa temos un limoeiro que dá moitos limóns todo o ano. O problema do limón é o mesmo que o dos pimentos. Cando dá Dá un montón. un montón. Claro. Entón, en que mete os limóns? Claro, pois en estas cousas. Estas cousas gastas moito limón. En limonada. Ben limonada tamén, sí, sí. Bueno, entón, Como os mira. americanos, sabes que venden moita limonada, os americanos, é moi típico. Sí, Pues, sí. Mira, igual. azúcar, e vamos a botar aquí un poquinho de maizena. Non lle vamos a botar toda porque vamos a ir tanteando o espesor, un par de, culleriñas, vale? Entón, mira,
Isto todo vai po lume, levámoslo a ebullición e temos unha cremiña de limón super sinxela e super rica. Xa, así de fácil. Así de fácil. Ahora E tes unha simplemente crema xa ten que disolver feita. aí. Vamos. Está apagado, Xulio. No, sí, está apagado adrede, Iba a Que decir, primeiro Dios. temos que quitar estes grumetes. Si non o prendes... No, claro. quitamos ben estes grumetes que aparecen por aí. E agora xa o prendemos. Moi ben, Xulio, como sabes, galleta, Ainda me queda aquí algún crema... grumo, pero vamos lle dando mentre esquece. Entón, agora simplemente que espese e vámoslo estirar xa en outro recipiente para que, polo menos, tela temperada. Carmen, esta idea de Xulio, que che parece? Me encanta. Sí. Todo o dulce me encanta. Bueno, a ver, isto vai ter o seu punto de O limón, un salado pouco tamén, ácido, me encanta o limón, Tamén? sí, Pois, me encanta o limón. Xulio Hoxe vai vai... che tocar 12, me parece. Vai na llama, vai na llama. Me encanta. A ver que nos trae Begoña, arrímate aí, por favor. Espérate aí. Buenas, benvida, gracias. Pois eu traigo uns limóns recheos. Que pos un biscoito de limón. Espera, a ver si descarrilai no. Tamén me vale, o sea, tamén me vale. Turru, fago eu. Veña, Bego, conte. Vale, un biscoito de limón. Sí. Vai ir o limón recheo e voulle facer unhas capiñas con biscoito de limón. O biscoito de limón xa o teño feito, seguramente que o fixaches moitas veces. Sí. Que é o de yogur. Sí. Pois o que vamos facer é unha mousse, vou enseñar a facer unha mousse super fácil de facer. Vale, que vai quedar riquísima. Riquísima, seguro. Vamos alá. O estou pelexando cos limóns, pero estou Sí, me tache, acordando, non che estou me está acordando dun truco que era congelalos un pouco, Pa que saia mellor. para que salga mellor a pulpa. E mira, non o fixen e agora Pero está... está un trucazo. Mira, está un pouco... Estou pelexando con el soubera feito, claro, Sí. pero olvideime. Está un trucado, o sea, que metes, conxélalos un pouquiño. Conxélalos un pouquiño e salche moito mellor a pulpa. Ti sabías desto, Carmen? Iso non. Non o sabía, Así agora pelexo con eles, están máis blandos. Estalo pasando mal, No, a mal non paso. Que va? Bueno, ben tampouco. No. Xa teño 5, que sean pares. Para Xa gañar está. o campeonato mundial... Sí. Remexe a crema si queres. É o que tens que facer. Sí, que non quero que me faga grumos. Vamos botar o bizcoito do forno. Témolo xa... Hai non que ter prequente, 180 grados, 20 minutos. 20 minutos, sí. Exacto. Vámoslo meter, aí. Oh. Carmen, vas ter que abrir a porta do forno, vendo eso, Veña, sí. Vas ser a encargada de abrir a porta do forno, Ah, sí. Abrir a porta do forno por non coller. Por non meter xa unha cullera e comerllo. Así, que están moi boas estas Mira, masas, este normalmente. xa nos vale para facer o limón. Agora, por exemplo, botámoslle un poquinho de azucre. Por E unha ejemplo. reladura de limón xa está Sí. boísimo. Abre aí, veña. Abre aí, Carmen. Vale, veña. 180 graus está precantado, e canto tempo Sí. ten que estar? Unhos 20 minutos. Depende do forno, pero bueno, normalmente Sí. entre 20 e 25 faise. Mételle un palillo, se queda Sí. seco, listo. Bueno, Xa pois está. chegou un momento no que Carmen ten que debaterse existencialmente consigo mesma e dicirnos cal das dúas levaría paneda. As dúas. Ah, xa. As dúas levaría para neda. Non sei. Nin mamá nin papá. Nin mamá nin papá esperaremos a probalo o que? Pois entonces teño de mandar palí. Pois Como vou decía un palí. profesor meu, pasquina. Pasquina. Decíame sempre, a pensar. Pois Portaría este Un aplauso para Carmen de Neda, que está con nós na Volta Escoprado de Televisión de Galicia. Bueno, xa sabedes, quen ten un limoeiro ten un tesouro. E aquí en Galicia danse de maravilla, sobre todo os que medran ao abrigo do norte. Xa sabedes que senón é complicado. E xa no 1600 se exportaban limóns á Bretaña e a Inglaterra. Pero tranquilos, que hai limóns abondo. Sei que a cada árbore pode dar ata 200 kilos ao ano. Ainda que eu nunca vin tal cousa. Un bo limón galego é pesado e moi aromático, cunha casca grosa de recendo inesquecible. E que facemos con el? Pois aderezamos peixes, mariscos, aromatizamos infusións e facemos todo tipo de larpeiradas, cremas, biscoitos ou magdalenas. Non sería o mesmo sen o seu recendo. O limón sempre queda ben, e se estades en México ou en Alemanha, ata lle poñen a auga mineral. Si, para eles un vaso de auga ten que levar limón. E nós que facemos hoxe? Pois dúas receitas espectaculares. Probadeas na casa, como dicimos sempre. E se tedes algunha dúbida, algo que contar, algo que vos apetece dicir, @Volta Escoprato. Aí estamos sempre para todos e todas vos, todos os días do ano, 24/7. Vamos con Xulio Márquez. Yo tiré un limón al aire y en tu puerta se quedó. Ya todo A ver, Xa está, xa vai a ver. Espera, a ver si está Ainhoa atento. ¡Ué! ¡Un aplauso para Ainhoa! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Ainhoa! Muy bien, ahí está. Espectacular, Bueno, este ainda non ferve, pero está a punto, Está a piques. Pero bueno, mira, vete para aquí que vamos a ver as masas. Vou. Mira cómo esta está máis mate, ves? Como una. Mira, está máis mate. Galletas a todo isto. Galletas. Está un poquinho máis resistente xa tamén. Entón, mira, temos aquí azúcar moído. Vale. Entón, que facemos? Papamos ben armaos. Como si fuera para escalar con magnesio. Eso é. Sí, eso é. Sí, eso que facemos nós. Eso.
Mira, pasámosla así por azúcar moído e facemos unha bola. Eso é azúcar. Azúcar moído. Mira que rico, Correcto. Esta bola, mira, non moi grandes, porque despois isto medra moito no forno, E vamos, apártame eso de aí, para que se vexa ben. Así poñémolo, e poñémolo. Mira, ahora poñémolo aí. Vamos coller outra. Ah, mira, van baixando xa. Sí, no, ainda vai baixar máis, que vamos facer baixar, xa verás. Ah, valas facer planas, non? No, O sea, no, vamos a facer un huequiño para poder botar esa crema que estamos... Se fai hoxe. Oye, voltes, ou? No, deixa. Bueno, sí, remese. Joder, Mira, por riba que traballo, por ti. isto hai que separarlas ben porque medran bastante no forno, Oye. Mira, entón, despois collemos un recipiente que queiramos, este que teña un cu que non se xa moi ancho, e mira, facémosle así. Vale, ves? Vale. E aquí no medio onde vai ir a crema. Que facemos? Isto vamos a meter no forno, vai medrar e vai nos quedar todo a nivel, pero xa temos a marca para despois o sacala do forno, temos que apretar Que outra vez. rico, vai parecer moito estas galletas que levaban a mermelada de fresa no medio. Pero en grande, pero que en limón, rico. pero en limón. Pero de limón, Entón, mira, volvemos a coller. É importante ter as mans porque senón é pegañenta, Que rico pero vai estar vai a isto. traballar. Mira, collemos outro trozo de masa. Que eso que vai? Ule moi ferve ou ben non a ferve? crema, No, ainda non ferve, pero ule moi ben, Home, moi ben, porque eso é limón. Mira, ten Vai ferver. esa cor porque botei un poquinho de vainilla É tamén, que eu dicía, úleme un pouco a esencia como de vainilla, Sí, sabes? sí, ten un toquiño aí de vainilla. Ui. Entón, mira, vamos a hacer 4. Vai ser isto unha maravilla. E así, xa nos dá para case todo o público que temos. Claro, decía Begoña que isto pode ganar no universo, na galaxia das Sí, sí. competicións, pero o teu tamén, Sempre cando non estén estas galletas. Mira, vamos. Teñete Deixar que ferver. deixar. No, ainda no. Vai para iso, Está neso. Vai para iso. Bueno, Veña, mira, como ainda non está espeso como queremos, teño aquí un poquinho máis de maicena que vamos a utilizar. para espesar. Deixámoslo espesando a crema de limón e imos coa do Ríos. Cuando el sol va dorando los limoneros. Ai, canto te botamos de menos, Begoña Vázquez. Cando non Onte, estás botácheme aquí. de menos, No, en xeral na vida. Chámame cando queiras, a ver se che collo. En xeral na vida. O sábado mandeiche unha foto con un amigo noso en común, verdad? Eu onte mandeiche Onte tamén a ti. mandaches outra, Claro. nós falamos bastante, verdad? Falamos bastante, sí, é verdade. Sí, sí. Que estás facendo aí? Mira, sopiña de chocolate blanco. Oh. Vale, moi sinxela de facer, e que levamos nata e chocolate branco e que hai un truquiño, que é o yogur. Pa que? Pa que non se nos quede como se fora un garage, que nos quede máis duro, o que lle engadimos é O yogur. o yogur. Ah. Vale, entonces, que facemos? Que non se pon dura. O sea, E o podemos- yogur desespesa ou espesa menos. non deixe que se cuaje Claro, o como- chocolate como- claro. ca nata. Entón, ves, batémola así un pouquiño. Están fríos xa, É importante que non o fagamos en quente. O sea, ter apagado xa o Ter lume. apagado e que este xa un pouquiño... Eu o que fago é fervo un pouquiño nata, engado o chocolate, aparto, e despois, Claro. cando está xa templadiño, engadimos o yogur, vale? E así é como queda como se mira, fora unha sopa, non? sí. Líquida, o sea, unha crema líquida. Vamos a sacar o bizcoito do forno. Non é ben, Aí vai. Oh, Ves como queda? joder. Que maravilla, Está Mira. tan ben que... ¡Ta, Fixo ta! así, Dádelle un aplausiño, dádelle un aplausiño. Ben. Aí está. A Begoña, porque... Vamos alá. Bueno, temos o bizcoito feito. Joder, espera. Está frío, Sí, está frío, Maxia da tele, que faz ti? Mira, vamos a explicar. Para que isto é para unha receita de festa, para as casas. Esta vez vou a facer de limón, pero podelo facer do que por día gana. Para que? Para que nos quede así contundente a mousse, o que temos aquí. O zume do limón, uns 100 gramos tamén, máis ou menos. Vale. Medio vasiño de zume. E aquí temos nata. Pouca tamén. Pouquiña nata. Por qué? Porque nós o que queremos é despois montala. Entón, cando queremos Non vai, facer... non vai. Non vai? É que tes aquí líquido, ves? No. Claro, eu xa dixo. claro, xa dixo Xulio Mato. Tes aquí líquido. Seca isto. Teño mar fogóns. Non sexas porca, seca isto, venga. Debaixo tamén no cazo tamén, mira o cazo. Porque tuve unha avería aí, Claro, que tú non te enteraches. Tu hecho unha avería. Tira, Ahora a ver si vai isto. deixa. No, é que non vai ir ningún... Naquela vai? Naquela vai, sí. Sí. Ven, xa está. Vale, vámonos a quentar. E que vamos a disolver? Vamos a disolver a xelatina de limón, neste caso de limón, se queremos facer de fresas, por de fresas. Iba a dicir algo, pero no. Di, fala. Iba a dicir que vas facer unha mousse. Sí. É que nos encantan as mousses. Vamos a facer Entonces, aquí, mira. aí A está. xelatina de limón, un Nata, sobre. xelatina de limón. Nata, xelatina de limón. E disolvémola xa na nata. Que vamos a facer? Non vamos a deixar que ferva. A ver, tú como se nota que non remexer nada? É que xo tires por fora, despois non vai. Aí vai, sí que vai, home, sí que vai. Está seco. Ves que xa empeza a quentar? Sí.
O que non vamos deixar é que ferva, nada máis. Aí. E temos agora aquí un pouquiño de nata fría. Sí. Vamos a botar o limón. Así. E azúcar. Aí vai. O zume de limón, nata fría, Está aí a azúcar. receita, lelle. Sí, sí, para mousse, un sobre de xelatina de limón, medio litro de nata, 150 gramos de azúcar e medio vaso de zume de limón. Exacto. Ves como xa temos disolta? Pois agora, despois de disolta, vamos ya engadindo aquí. Así, despaciño. Así. Claro, eso tamén lle vai dar textura. Vai nos dar corpo, Claro, moito corpo, claro. Como Así. controlas, Tú viches que fácil é? Sí, é moi faciliño. Isto falo, tú. Sí. Sí, eu confío. Mira, Xulio dice que non, pero eu confío en ti. Pois hoxe debe ser a primeira vez. Sí, pero isto sei que son 3 ingredientes. Non podes fallar. Vale. Moi difícil. Vas bater logo, non? Ahora, vamos bater. Mira, porque o que facemos desta maneira, o que facemos é que a nata xa teñamos fría, casi. Vale. Vale. Pois veña. Ahora batemos. Bate e imos con don Xulio Mato, a coleta de Saídres. Señoras, señores, o animal, o bicho mastodonte, o xenio. O escombro do desguace. No. Así me presentaste. Non dixen que fora... No. Non dixen que foras un escombro. Bueno, as galletas... Dixen hai que tiñas metelas. pezas de recambio Hai no que, desguace. hai que meterlo no forno. Oh, que bonito. 170 durante uns 20-25 minutos, vale? 170 graus, 20-25 minutos. 20-25 minutos e xa vas a ver como medra isto, eh? Vamos. Mira, medrámola aí. Medrámola aí non, metémola aí a medrar. Medrámola tamén. Mira, e a crema botei unha pouquiña, ves, que nos saleu un montón. Botei unha pouquiña aquí nun prato para que nos vaya Para que refríe. a refriando e mira a manteiga como nos axuda, mira que brillo ten, eh? Oh, queda moi bonito, Queda moi bonita. Mira que chulada, eh? Moi chula. E dixetes que ibas facer tamén unha de chocolate, Sí, non? mira, teño aquí Vale. o leite quecendo e vamos a meter aí o chocolate. Espera, vamos a romper en máis trociños. Cara, é que agora aí está un pouco trampa. Por qué? No, quero dicir, porque está moi rico. Chocolate branco Chocolate branco aí sempre ben. Perfeito. Sempre ben. Sí, Isto hai sí. que ter cuidado para que non se nos agarre, porque é moi fácil que agarre. Entón, que facemos? Pois vámonos axudando con a espátula. Mira, sacámoslo do lume, Limón, movémoslo un pouco. chocolate branco, Axudámonos co calor do leite. Mira. Pois E Xulio chegou ata a frente o leite. E Xulio Mato cociñando para todos nós, o sea... Buah, así, eh? Que máis podedes pedir, Pois... Nada. Que, Podedes pedir quede ben. que nos dian as Mira, badaladas. e mentras, home, as badaladas, porque hoxe gastamos entre os dous máis de 12 limóns. E 12 limóns, 12 badaladas! Sí. ninguén nos escribeu de arriba para... Da señora Televisión de Galicia ainda non chegou ningún comunicado de que nós... No. A mí preguntou moita xente onde había que firmar. Así. Para. A miña pregunta é, alguén máis pediu dar as badaladas? Que eu sepa, Non. non. Que eu sepa, non. Entón, se somos os únicos que pedimos, claro. somos candidato único. Así, xa está. Ten que ser así. Que conste que está tráfico avisado pola rotonda, por si acaso. Bueno, mira, vamos derretendo así con cuidado, ves? Eu vou levantando do lume para que non se nos agarre. Hai que ter moito tino, vale? Para que non se nos queime. Entón, mira, o que vamos a facer agora, vai facendo ti iso, que eu vou facer unha pouca maxia. Teño que ir con Bego. Chachán! Eu vou rencher. Chachán. Mira que galleta más... Qué maravilla, eh? Como medrón, acordas de Quedou como eran chula, eh? pequeniñas? Sí. Bueno, pues aquí onde vamos colocar... Acordo que están no... Dai. Están no forno, pero non aí. pasaron 25 minutos. Mira, teño que ir- o que vamos a facer é, para que nos sexa máis cómodo, vamos a poñer xa aquí, vale? E aquí onde vai ir, mira que pasada, onde vai ir a nosa crema. Mira, mira que chuladita. Se estivera ben Mira fría, pa aí, Galicia. se estivera ben fría da nevera, pues teríamos Un lemon outro espesor. curd. Un lemon curd. Lemon curd. É o que está facendo aí, Aí está. Xulio Mato. ¿Ves? Mira que rico isto, eh? Voulle prohibir ao público que lle bota mau a iso que é para min, eh? E de eso nada. Vale. Cañotas o chocolate. Está prohibido completamente. Teño que marchar con Bego, Xulio. Bueno, Deixo sí, isto vou aquí. seguir, sí. Veña, vamos para lá. Mira, teño a mousse feita, que deixei aquí un poquinho para que viras como queda, vale? Pero- Mira que textura, Marboa. Pero podo chamar a convidada? Sí, podes. Vale. Estou renchendo os limóns. Vamos a pedir a nosa convidada que veña con nós, por favor. Un aplauso para Carmen de Neda, ven para aquí. Vamos. Atención, Carmen, porque mira. Vamos alá. Mira o que está facendo. Está metendo o biscoito metiño dentro. biscoito de Me limón. encanta. Sí, Despois botei a sopiña de chocolate branco dentro. E agora fixen a mousse, mira. Aí. Perdón, sopa de chocolate branco, biscoito, un par de cachiños de biscoito e Mira. a mousse esa. E queda, mira que bonito queda. Que animalada, Que animalada, Agora voulle relar un pouquiño de chocolate branco. Voulle poñer unha reladura tamén de limón.
E témolo listo. E tampouco... Isto faino calquera. Claro, moi queda rápido. moi bonito así no limón, verdad, Metí? Claro, para aproveitar tamén a cáscara, que moitas veces non aproveitamos, Queda está moi moi chula. bonito. É moi bonito, precioso, sí. Eu, casi digo unha cousa. Amigo, iba a pedir o aplauso, pero mira, aí vai a nevarada, A nevarada de chocolate branco. Que lle queda moi ben aos cítricos, en xeral. Ostras. Aí vai. Pode Así. ser que sexa a mellor receita do universo. O E non. se non está, aí lle anda. Vamos dar un super aplauso a Begoña Vázquez. Gracias. A dos Ríos. Guau, Vamos ver o de Xulio, veña, vamos ver o de Xulio. Vamos por aquí. Bueno, casi estou, Xulio Mato está Casi suando estou. un pouco, está No, porque fai calor, o están forno dá entrando calor. os calores. Mira, esa teña a miña cremiña de chocolate tamén, que vamos a usar agora. Pero mira, primeiro, vouche poñer por aquí uns limonciños, vamos a poñer este vaso que me fai moito chiste, porque é a esencia co que fixemos as... E agora que facemos co chocolate, un Ostras. fiño por riba, que como ben dixo Bego, o chocolate branco vai moi ben, e o negro tamén, cos cítricos, así lle damos un toque un poquinho máis. Ai, Carmen, un poquinho mal máis pasar goloso. mal, Mira que chulada, e que rico é isto, Fijo, Para pasar mal. E agora collemos un poquinho de azúcar que tiñamos, tamén facemos damos un toquinho. Pois, señoras e tachan, señores, se lle demos un aplauso a Begoña, como non lle vamos dar un aplauso á coleta de Saídris? Por favor, por favor. Que home, que animal, que cociñeiro, que todo, Que barbaridade, De verdad. que barbaridade. Vamos probar, Carmen. Apetéceche? Apetérrime, sí. Normal. Tira para aí á mesa, anda. Aí á esquerda. Vos, eu só lle pido á xente da casa que se poña un pouco na miña situación. Sí. Porque eu estou aquí sin probar, sufrindo, Pensades que a vida do presentador é moi fácil, pero estás aquí sufrindo sin comer, Non son Carmen, eu, Quen me dera. Eu tamén vou sufrir. Ti, sí, porque ti tens que escoller can gana. Non sufrir a vida. Vai que se mova a mesa, cuidado. Non sufreu. Pois, Carmen, cando queiras podes ir probando. E nós, mentres tanto, recordamos a xente que nos podedes chamar 881-365536, que hai 50 euriños en xogo para todos aqueles que queirades, Así que, aqueles que queirades. Chamades, repartimos cartos, facemos vos felices, bueno... Falades con Rocío. Falades con Rocío, falades con nós, a vida é maravillosa, Sobre todo a túa. Sempre. Mellor que a de Naide. eles métense comigo, porque é así, porque lles encanta. No, porque é a verdad. Imos ir a Vila García. Eduardo, que tal? Boa tarde. Boa tarde, que tal? Como estás? Moi ben, Sí. moi ben. Que tal? Con chuvia, pero ben. Bueno, Ves? hai días. Hai días. Hai máis días que xudías. Hai máis días que xudías. Unha cousa, non sei como está o tempo en Vila García. Pois, ahora sai o sol, sai o sol. Bueno, anda así. como aquí. Aquí anda a cachos. tamén. Alternancia. Alternancia. Pemán diría nubes e claros, Sí. na súa época. Sí, non Diría falla. nubes e claros e non falla. Aí está. Bueno, pois veña, vamos coa pregunta de concurso. Xa sabes, Eduardo, 3 posibles respostas, só unha é correcta. A ver cal é a de hoxe. Vale, Onde, perfecto. vaya lá, onde non se debe botar limón? Onde non? A, nun biscoito. B, no peixe. Ou C, nos ollos. Difícil, está difícil, Eduardo, Sí, sí. Eu creo que a C. ti crees que é C nos ollos, inda que hai algún que en vez de botarlle líquido ás lentillas, botalle zume de limón, pero bueno. En serio. No, home, no, é broma. Comprobamos, veña, vamos a ver se é ou non é. Correcto, un aplauso para Eduardo, que leva os 50 euros da volta comprados, moi ben. Moitas gracias. Moi ben, Eduardo, un bico moi grande, gracias por chamar e parabéns, Nada, a vos. Hasta logo, chao, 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 chao. Parabéns. Está maravilloso, Eduardo, leva os 50 euros porque... Estou chamado xa. Xa me botou a mão, viste? Xa está emocionante. Xa quere que acabe o programa. Hay que ir por Ríos. Vale, vamos alá. Carmen de Neda, despois de probar as dúas receitas, está moi confiante, Begoña. Quen gaña? No, confiante non. Ou a volta co prato o día de hoxe? Me gustan moitísimo as dúas, que me perdone o que non diga, porque é que non sabría Cal escoller. cal escoller, de verdade. Están as dúas deliciosas. Pero... Pero temos que decir unha. Sí. Non. Pois eu creo que vou decir a de Begoña. ¡A de Begoña! Aí está! Bueno, pues a mellor igual a mellor receita da historia da humanidade, non sabemos. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co telexornal serán mañá, como sempre, máis receitas na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao, chao!